Chamome Franco, nací fai 53 anos en Carril, dedícome ao mundo da moda. Somos 5 irmáns, miña nai é modista, meu pai sempre lle gustou dibuixar, chegaba a carnaval, facíamos entre todos os disfraces. Digamos que sempre estiven entre fíos, tixeiras e tecidos. Nunca. Todos os días estou aprendendo cousas novas, É dicir, se estás metido nun mundo da moda, que é un mundo tan cambiante, non tes máis remedio que espabilar. Estudiábamos, sobre todo, patronaje preta por ter, para traballar nunha empresa, para ser un máis. Por aquel entonces eu tamén estaba metido no mundo do folclore. Aprendín técnicas de bordado. Entonces plantexeime de facer diseño a medida solo para noivas e ceremonia. E montei o meu primeiro taller aquí como autónomo en Vila García. Primeiro, para darme conta de que en Galicia estamos moi ben. De que en Galicia somos moi potentes en moitas cousas que non sabemos valorar. Enseñoume a valorarme. Aí foi cando empecé a traballar fantasía total e absoluta. Quería facer acabados como de costura, pero dándolle unha fantasía que hasta ese momento eu non tocara. Sí, e agora, aparte agora teño unha liña de home, que é outra cousa totalmente distinta, porque aí xa facemos produto que eu diseño, hai empresas que o elaboran e eu simplemente o comercializo a través de unha tienda online. A mellor un pouco forte decirlo, pero eu sempre digo, por exemplo, levo 30 anos casi no sector e podo decir que en Vila García se fixen 5 noivas, 10 se me estiro. Eu aquí realmente traballei moi pouco. Pois eu non se podería decir, pero sin embargo hai xente que sabe do meu traballo que en canto ve algo e dice isto é de Franco Quintáns. E eu son unha persona que nas pasarelas nas que presento colección gustame innovar todos os anos, é dicir, eu nunca son o mesmo. Mira, eu teño 2 tótems na miña vida, que son as mariposas azuis e o león. E que todos temos unha parte masculina e unha parte femenina. Estamos falando do 95, me parece que foi. Fun pa Camariñas eu solo, sin coñecer a ninguén. Era como a primeira experiencia dentro do mundo da moda. Que eu lle dixen se iban a ir. Evidentemente, a miña nai me dixo que sí, os meus irmáns tamén, había unhas primas tamén querían ir, uns tíos, tal. E meu pai me dixo que non. Que daquela ese día xogaban o Barça co Madrid, porque me marchei enfadado dicindo, bueno, eso podes velo pola tele, non fai falta ir a Barcelona cando tes un fillo que vai a presentar a súa primeira colección. E me acordo que foi bonito porque no momento que salía o meu nome, pues, se os desfiles así, a porta estaba ali e vin a aparecer o meu pai. Entonces, bueno, foi como algo moi chulo. Ilusión, Carril, a Granxa, miña nai, Carmiña, Cristian Lacruel. Alguén importante, meu pai, Manolo. Unhas tixeiras. Pois non se pode dicir que pode ser imprescindible. Pois a vida é levantarte todas as mañáns, intentar disfrutar co que fas e ser feliz.